Trátase de revitalizar a zona monumental e o mercado poñendo en valor os nosos produtos, non? Para nós, optar aos fondos EDUSI que finalmente concederan esta importante axuda económica foi moi importante. Grazas a eles estamos inmersos en proxectos que teñen moita relevancia na cidade. Levan moito tempo traballando o Concello neste proceso. Pensamos que con este proxecto eso acadará e haberá unha total dinamización de toda a zona. La intención en la realización está en crear espacios para familia, ¿no? Que parece tremendamente importante. Pontevedra é unha ciudad moi familiar. A resposta suficiente para pasar días fantásticos metidos neste espacio.